Galicia somos nós, a xente máis a fala. Se buscas a Galicia, en ti has de atopala. Como decía Manuel María, Galicia é unha terra moi distinta a outros lugares do mundo, xa que aquí temos lingua propia, a mellor praia do mundo e, ademais, temos outras culturas que non teñen outras partes de España. Ola, Celia, aquí te mando como viven os galegos. Primeiro, que significa vivir como galego? Pois vivir como galego é facer agricultura, levantarse, facer empanadas, o cocido, traballar, etc. 2. Por que vivir en Galicia mola? Porque no noso idioma, o galego, acaba en ego, e porque o noso himno empeza cun Viva Galicia. Terceiro, por que non é probable nos galegos? Pois non saír cunha chaqueta, non estar todo un ano cunha mesma mantiña, facer moita comida, porque os galegos fan moita comida, aínda que acabes ás 5 da tarde, e porque vivir en Galicia mola. E hasta aquí como viven os galegos. Chao. Vivimos como galegos. Que significa vivir como galegos? Vivir de acordo coas costumes de Galicia, as túas festas e acostumbrarse ao noso clima. Por que vivir en Galicia mola? Porque teñen unha bonita paisaxe, unhas praias fermosas e se come moi ben. Que cousas non son propias como galegos? Nosa comida, o noso carácter e, sobre todo, que estamos orgullosos da nosa terra. Vivamos como galegos. En el mundo hay algo más de 7.000 millones de personas. Comparten hemisferio con más de la mitad. Las estaciones del año no existen. Y que el verano acaba cuando dice me apetece caldo. Los gallegos pensamos que como aquí en ningún sitio, porque aquí se vive muy bien. Por eso tuve una idea y se damos las gracias. Que vivamos los que se levantan pronto, como Mari Carmen, para hacer la cocida y las empanadas. Que viva lo nuestro, porque hacéis que ser gallego mola. Vivamos como galegos.